Ola, chámame Paula, vivo en San Pedro, teño 13 anos. A miña afición é o patinaxe artístico. Veño a este rodeiro porque parece moi divertido. Veña, chao. Ola, chámame Antonio, teño 14 anos, vivo aquí, en Meixo Frío, gústame tocar violín e os deportes. Veño aquí, non sei porque me pareceu así interesante, e como o primeiro non puiden vir, pois veño ora que estou en terceiro. Nada máis, ata logo. Hola, chamo-me Andrea, vivo en Fontiñas e teño 13 anos. Pratico natación porque encanta a auga e vim a este obradoiro porque tamén me gusta moito a televisión. E, bueno, chao. Chamo-me Pablo, vivo en Fontiñas, teño 11 anos. As miñas aficións son o hockey sobre patins e veño a este obradoiro por probar cosas novas. Chao. Hola, chamo-me Alison. Vivo en Roxos, tengo 14 anos e veño a este obradoiro porque parece moi interesante e gustame moito a televisión. Chao. Hola, chamo Meiza, vivo en Santos Mariños, no Castiñeiriño, teño 12 anos, as miñas afeccións son bailar gallego e xogar ao fútbol. Veño a este obradoiro porque parecía moi divertido e interesante. A outra. Hola, chamo Martina, vivo en Brañas de Sar, teño 13 anos. Anos, as miñas aficións son o baile galego e tocar a pandereta e veño este obradoiro porque me parece moi divertido e, aparte, gustame moito a televisión. Bueno, chao. Buenos días, me chamo Santos, vivo en Santiago, tengo 16 anos. Mis aficiones son el boxeo e vengo aquí porque sí. Hola, chamo-me Ibis, vivo en Arins, teño 13 anos. As miñas aficións son tocar o piano e xogar o fútbol. Venho a este obradoiro porque sí, e chao. Bos días, chamo-me Martiño, vivo en Galiña de Busto, teño 12 anos, a miña afección é a natación, venho a este obradoiro porque pareceme moi interesante, moitas gracias, chao.